Un pelín frescos, a verdade, do trono, non? Gracias principal desta convocatoria, ráchanse. Desde o Partido Popular de Galicia decidimos desenvolver novas accións de comunicación, novas accións de mobilización que redunden precisamente nesta nosa tan valiosa unidade interna, discursiva e de proxecto. Frente aos que non son capaces de poñerse de acordo, nin tan siquiera cos seus socios de goberno, cos seus supostos compañeiros de goberno, desde o Partido Popular de Galicia temos que saber diferenciarnos para que a xente poida elexir entre división ou unidade, entre tensión ou colaboración, entre enfrentamento ou entendemento. A nosa coordenación interna ten que deixar ao descuberto ese totum revolutum que supoñen na actualidade os bigobernos dentro das cidades de Galicia. E o resultado témolo xa en riba da mesa. Perderon as autonómicas, perderon as eleccións europeas e nós estamos xa traballando por Galicia para que estes bipartitos próximamente tamén perdan as eleccións municipais. Por iso vamos a facer 315 campañas coordinadas, en sintonía unhas cas outras. Vamos a buscar a unidade discursiva como un dos pilares fundamentales do noso traballo de cara ao triunfo do 22 de maio. Se dixeron non aos bipartitos, se o fixeron onte por Galicia, queremos que lle digan agora non e o fagan polos seus concellos. Se dixeron si a unha nova forma de gobernar en Galicia, se o fixeron onte por Galicia, queremos que o fagan agora polos seus concellos. Se dixeron non ao despilfarro e a división e o fixeron onte por Galicia, agora poderán o facer polos seus concellos. Se xa dixeron non ao sectarismo, se xa dixeron non ao enchufismo e ao amiguismo, se onte o dixeron por Galicia, agora deben dicilo por os seus concellos. E se xa dixeron non a Zapatero, aqueles que non foron quen de xestionar a crise despois de creala, se o fixeron onte por Galicia, agora teñen que facelo por os seus concellos. Nós queremos que o cambio que os ciudadanos iniciaron onte en Galicia se repita agora en cada un dos 315 concellos. A nosa misión vai a ser explicalo, vai a ser trasladalo para poder acadar ese éxito nas próximas eleccións municipales.